¿Qué tal? Bueno, estou aquí. Aí estou. Vou poñer aquí a outra pantalla. Me pillades bebendo. Moi boas, xa comentan por aí, F2RV, moi boas, que tal? Bueno, estamos xa nesta terceira conversa das xornadas, as terceiras xornadas en Troido online de Galiza, as xornadas que comezaron coa primeira charla con Paula Campos, na que analizamos un poquinho pois a identidade do Entroido e o que representa para as comunidades que o viven, non? Onte tivemos por aquí a Lucía para falar do Entroido da Xironda, coñecelo un poquinho máis. E hoxe, pois vamos a falar do Entroido da Velleira, Entroido dunha aldea de Muros, e tamén pois vamos a coñecer un poquinho máis dende dentro, non? Charlas estes días que xa tedes subidas na nosa canle de YouTube en formato podcast no iVoox tamén e no Spotify. Tedes tamén subidas as xornadas o ano pasado, as xornadas e hai 2 anos tamén, e que, bueno, recomendo ver porque hai conversas moi interesantes e que están, a verdade, a funcionar moi ben e agora que xa estamos de cheo non Entroido, pois que, bueno, que están a volver a coller forza, non? Xa para a semana que ven, como sabedes, vamos a ter o Museo Galego do Entroido de Xinzo, vamos a ter o Entroido de Soutomaior, o Entroido de Bande, vai estar Carlos Ares a falar do seu novo libro sobre os animais no Entroido, todo o mito e tradición, todo o que hai arredor dos distintos animais, non, que poboan os distintos entroidos galegos. E que, bueno, convidovos a seguir, porque a verdade é que van a ser moi, moi moi interesante, se a verdade que lle teño moitas ganas. E bueno, que tamén dicir que eu supoño que estas non van ser as únicas xornadas case ao longo desta semana. Se imagino que en Pontevedra, como todos os anos, teredes as xornadas en Troido da Sociedade Antropolóxica Galega, e que, bueno, recomendo que se estades pola cidade, pois poidades velas, non? Entón, nada máis. Vamos a comezar agora xa coa conversa. Voulle dar paso a Laura. Vamos a ver. Aí está. Moi boas. Hola, moi boas. Que tal? Bueno, agora, a ver, un momento que se me pechou aquí unha cousa. Bueno, vesme ben e todo eso ben, non? Sí, eu perfectamente. Eu a ti tamén. Nada, darche a benvida, en primeiro lugar, a estas conversas de Twitch, estas xornadas. E nada, agradecerte tamén, bueno, pues que puiderades estar hoxe nesta charla a golpe de xove xa. Bueno, pues nos queremos tamén aproveitar e devolver as grazas porque para nós é moi importante que se visualice o labor que estamos facendo dende entidades tan pequenas e dende poblacións e aldeas tan pequenas como é a nosa e que, bueno, medios que especificamente traballan en prol da recuperación da cultura e nomeadamente do Entroido, pois poñan o seu ollo en nós e na nosa labor, pois a nos fai nos sentir moi orgullosos e impúlsanos a seguir adiante. Ti, Laura, se si non me equivoco, es presidenta, non, da Asociación Cultural Pontevella. Sí, eu son a presidenta da asociación. Temos a gran sorte de ser unha entidade con unha directiva grande, onde está representada prácticamente a totalidade dos veciños, ou, bueno, das familias e das vivendas que temos na nosa parroquia. Eso fai pois que a unión sea moi importante. Bueno, e ademais un pouco que buscamos aquí é que tamén poñer en valor, non, eses entroidos pois máis cativos e tamén visibilizar que tamén hai entroidos, non, fora da provincia de Ourense, que tamén un pouco aí o que buscamos, non, que aínda que é certo que no espazo onde se concentran unha parte moi importante, non se conservaron máis, pero que no resto do país tamén hai entroidos tradicionais como o voso. Sí, era unha imaxe colectiva que tiñamos todos dende cativos, o Entroido, sabíamos que tiñamos peculiaridades propias que nos definían como un Entroido propio, pero co paso do tempo fomos descubrindo que ademais de aqueles pequenos aspectos que permanecían na memoria colectiva, había outros moitos que se foran borrando, e para nós, pois, sobre todo,
coñecer que tiñamos unha indumentaria e un traxe propio foi unha gran sorpresa e levounos un pouco a meternos máis profundamente no mundo dos antroidos en esta labor de recuperación. Quero comezar por iso, logo preguntareiche, bueno, que día se celebra, en que consiste, como organizades, etc. Pero, en primeiro lugar, pois, para que non o coñeza, que é o antroido da Velleira, é onde está tamén, para que non o coñeza. Bueno, pois a Velleira somos unha pequena aldea que estamos situadas no Concello de Muros, provincia da Coruña. O noso antroido é un antroido que se ven celebrando desde tempos inesquecibles, o sea, non podemos fechalo, pero sí é certo que algunhas costumbres sí parece que aparecen e desaparecen ao longo do tempo, pues, causados por diversas circunstancias, como pasa na maioría dos entroidos que chegados un momento pois se prohibiron, sufriron, bueno, pois en certa medida foron coartados. Bueno, pois hoxendía tratamos de recuperalos da maneira en como era, pero sendo conscientes de que a situación social tamén evolucionou, elevando tamén un pouco pois, o terreo actual. Quería saber un pouco tamén como está estruturado un pouco, pois que día se celebra, digamos. Vale, pois os días máis importantes do entroido da Velleira serían o domingo e o martes. Son dúas celebracións totalmente diferentes. O domingo sería pois como a posta de gala, onde se vestían pois que con estes traxes que estamos recuperando, que son os traxes tradicionales, que serían os traxes de gala, e onde farían pois un percorrido a modo de lucirse pola parroquia, e que remataba cunha foliada. Neste día, pois, bueno, como o entroido para nós é sinónimo pois de festa, de burla, de comida, de burla, de escarnio, de diversión, un pouco de facer falcatruadas, pois entonces eran principalmente os mozos e as mozas das parroquias os que se disfrazaban, tendo pois entrevistas coas persoas máis maiores da parroquia o que nos diga que, por exemplo, pois que as mamás cos nenos pequenos, pois que non solían participar máis que nada por garantir un pouco a integridade dos máis pequenos, porque sí que eran antroides con que gustaban pois picarse e meterse uns con outros. Un aspecto significativo é que, sobre todo, os mozos levaban unhas sacas con restos de cenizas das ascuas, das lareiras. Entonces, pois, aquelas persoas que simplemente se limitaban pois a mirar e que non participaban, pois se pintaban ya a cara, emborroábanos e facíano pois tamén pois con foriña. O sea, a cuestión era manchar, tratar de que a xente non mirara, senón que formase parte do entroido. Pois, bueno, había tradición tamén de ir polas casas, a maneira de que che agasallasen pois con orellas ou filloas. E, bueno, encomendan eso tamén, que aquelas persoas que iban a súa casa e que non che recibían pois desa maneira que se consideraba máis adecuada, pois tamén os pintaban. É un pouco o que pregunta tamén sempre noutros entroidos, que sabemos, non, que tiveron un proceso de recuperación, outros non, tiveron casi unha continuidade, pero, bueno, por deixouse celebrar pois diversas cuestións, prohibicións, emigración, etcétera, etcétera, non? Entón, quería saber se o vos tedes máis ou menos idea de, quero dicir, se tivo máis ou menos unha continuidade ou houve un parón grande polo medio, porque se houve ese parón, porque, máis ou menos se tedes documentado, pois, ata que ano se celebrou aproximadamente. Bueno, pues mira, como falábamos antes de cantos días era festa, eu comentei o domingo, hai outro día que é o martes. A tradición do martes casi que perdura hasta os nosos días, sen embargo, a tradición do domingo de vestirse de gala, pues sí que foi desaparecendo. Non sabemos moi ben os motivos, bueno, pensamos que moitos o feito eso de que a evolución cultural, a maneira de celebrar foi evolucionando, esa como que foi quedando máis rezagada en prol da do martes, que como era unha tradición máis de rivalidade entre os dous lugares que forman a parroquia, pois esa pois continuou no tempo. E que así que sabemos que alá polos anos 50 empeza a facer cambios significativos o propio entroido, sobre todo no que sería na decoración da cabeza das mulleres. Hasta ese momento, os traxes tamén eran moi complicados, eran moi laboriosos, porque cubrían o que é o seu pelo
con flores feitas con papel o cal, casi que lle obligaba a refacelas cada ano. Entón, a partir dos anos 50, sufre unha evolución e aparece xa a flor en tela. O cal era moito máis fácil despois pois, conservar o que serían os adornos, porque, bueno, aquí as humidades do inverno, pois, co papel complicaban moito, sobre todo, a súa conservación. Claro. E a xente maior o que vos transmite, bueno, un pouco o que me estás a comentar, pero tamén, quero dicir, tedes nese proceso de recuperación xente, digamos, que lembrara pois de vestirse, de celebrarlo activamente, todo iso especialmente no domingo, que ou xa falaban de do que vían de cando eran pequenos. No, temos xente que recorda formar parte do Antroido. A maneira en como nos encontramos con Antroido foi totalmente casual. Foi, pois, que, bueno, unha familia que decidiu, como moitas outras, amaiar o fallado da súa casa en eses labores de sacar ese material que xa non vale, pois encontráronse con unha serie de fotos que despois preguntando resulta que habían máis familias e preguntando máis maiores, pois sí que saleu o tema, era como que estaba como olvidado no esquecemento común e según vas preguntando, pois van salindo máis información, pero sí que temos xente, temos un señor que xa vai polos 90 anos que nos proporcionou moita información do cal, pois recollemos grabacións e que ele conta que recorda participar nesas festas, foi o que nos proporcionou información sobre que pintaban as caras. En, por exemplo, nas fotos é moi difícil visualizar, son en branco e negro. Tu podes facer unha imaxe do que podría ser o traxe, pero ele, en que nas fotos nos aprecia, ele di que recordaba flores con lazos coloreados, que nas fotos pois, non observábamos. Sobre todo, lo que decía era, bueno, que era outra maneira de divertirse, entonces nos facíamos así, salíamos, recorríamos a Velleira, pois, a modo de festa, polas casas, pedindo, xuntando, e despois rematábamos, el sempre di que remataban con unha foliada a noite, donde sacaban as máis vellas do lugar, persoas que, co mellor, que tiñan incluso dificultades para camiñar, que sacaban en hombros, que asentaban nas prazas, e que elas tocaban a pandeireta para que os mozos puderan divertirse e sacar a bailar as mozas. En eses bailes, eu pregunto, porque en algúns entroidos, en algúns pasan, outros non, pero tedes alguna, quer decir, está recollida alguna danza propia da zona ou algunha danza, digamos, específica, non, que se bailase eses días? Non temos constancia, preguntámoslle, porque sí que sabemos que existe a muñeira da Velleira como tal, en canto a peza de tocar, pero en canto a baile, din que, bueno, que bailaban pues, como ben podían ou como ben sabían. Sí. E logo tamén, eu quería saber, pois, un pouco, os traxes, quero dicir, quen vai vestido, non sei se tiña, pois, algún nome, un pouco eso, pois, se nos podes ensinar un pouquinho, pois, ver como é, se quen vai vestido, eso, ten algún nome, non? E logo un pouco, pois, como facedes, non? Como, en que consiste completamente? Vale, pois, para nós vestirnos, pois, é casi como unha das partes máis importantes e máis emotivas, porque o que facemos é reunirnos todos no noso centro social, entón vestímonos todos uns a outros, entón para min esa é unha parte moi especial, porque como que é un cambio de chip, o sea, deixas de ser ti, visteste, converteste pues, no Antroido. Sí. Temos os traxes característicos, as mulleres, bueno, podelo ver aí ao fondo, lucen unhas saias brancas, que son unhas saias longas, en algúns casos con cintas de cores. Este señor comentábanos que principalmente pois, as solteiras eran as que lucían as cores máis vivas nas súas saias. Unha camisa branca, as medias eran normalmente negras. Unha das cousas máis significativas do noso Antroido é a disposición para poñer o que sería o pano. Topamos distintas fotos, se me deixas. A mozo xesta é unha das fotos antiguas que encontramos, das que xurdeu a recuperación. O máis característico suele ser, ainda que podemos ver diferentes maneiras de vestir, esta é a maneira máis característica e propia da nosa zona, que consiste en que tipos o manto de diante hacia atrás, cruzalo na espalda, envolveste no pescozo e suxétalo despois a roupa pois con adornos florais.
Ese é o máis significativo, que tamén é certo que non todas as mulleres o podían levar, porque eso só podes levar se tes uns panos de grandes dimensións, porque casi claro. que te visten. Entonces, pues bueno, entendemos que non estaba pues tampouco o nivel de todas as familias. E logo tamén, quero dicir, falabas, bueno, das mulleres solteiras, todo iso, quero dicir, pero a día de hoxe entendo que xa un pouco faino vístese todo o mundo, non? Xa non se traballa con esas categorías, ou ainda así. No, a día de hoxe vestímonos todos. De feito, bueno, nós tivemos varias reunións entre nós acerca de como facer esta recuperación. E si é certo de que si para nós era complicado, porque non... pola nosa idade xa non tiñamos datos, pois digamos que os que viñan detrás nosa pois xa non tiñan nin idea do que pasaba. Entonces, había moitos nenos que querían participar no entroido e nós pois introducímolos. Eles pois veñen tamén disfrazados con nós. De feito, na unha das fotos que aparecen, pois podes ver que tamén aínda que el nos di que non deixaban participar os nenos, aquí podes observar pois, que sí que había na fila de diante nenos máis pequenos que se visten pois, de maneira máis característica, porque elas non levan sombreros na cabeza, senón que levan ou panos ou adornos florales, e tamén pois, bueno, usan unhas saias máis cortas e algúns deles pois, decoran con unhas especies de mandiles con plumas ou así. E a día de hoxe contades, pois, non sei, algún traxe antigo exposto ou algo que se poida ver ou realmente siguen cos seus propietarios? Non temos. O que nos diña que mayoritariamente non había un traxe como tal, sino que había como unha norma que todos seguían, que era mayoritariamente ir de branco, pero que se non podías ir de branco, pois que se ibas de negro, que tampouco pasaba nada. O importante era que ese día, como para significalo, era vestirse cas mellores galas que tiñas. E a maioría apostaban polo branco porque eran os traxes que traían do servicio militar. Entón, pois, por eso quedou o color branco. Comentabas aí dos pequenos, non? Pero, quer dicir, a día de hoxe contades, non? Coa xente máis pequena, as novas xeracións vanse involucrando, non? Porque tamén axuda, pois, a poder darlle unha continuidade no futuro, claro. Sí, e máis participan moi animadamente. Primeiro de nada, síntense guapísimas cando se visten, porque é unha indumentaria que para aquela época, pois, o mellor era máis propia que tiñan, pero hoxe dista totalmente do que visten de maneira habitual. Entón, pois, síntense realmente como os traxes son, que serían os bonitos, e elas, pois, síntense tamén bonitas, e tamén, inda que en menor medida, pero tamén temos varios nenos que participan. E para nós é un orgullo que participen, porque entendemos que se o viven desde pequenos, pois hai posibilidades de que isto continue no tempo. Claro. E tamén algo que me viña a mente estes días, non? É se contades con referencias ou hai tamén algo semellante, non? Pois nas parroquias a contorna ou incluso en parroquias e outros concellos tamén da contorna. Bueno, pois que nós teñamos constancia, temos aquí unha parroquia que lindamos, que é moi próxima a nós e que temos relacións dende tempos, imagino que inmemoriables, pola proximidade que temos, que é a parroquia de Torea, que tamén está facendo un traballo moi importante de recuperación do seu traxe tradicional, porque é un traxe, si cabe, máis chamativo que o noso, porque conta con uns sombreiros grandísimos que están feitos todos con papel e que, bueno, que sí que teñen eses problemas de conservación, pero que están facendo un gran traballo. Nos participamos a veces en reunións con eles e están facendo moi ben. E logo, quero dicir, tedes contacto, pois, por exemplo, con entroidos, non? Do que era da contorna ou de concellos próximos ou así, porque aparte, se non me equivoco, no, bueno, relativamente perto, por exemplo, é coñecido pois Mazaricos e todo por aí, non sei se, bueno, toda esa zona hai contactos a día de hoxe, hai sitios que estean intentando recuperar e que teñades contactos. Bueno, si temos contactos con eles, e que non é un contacto de traballo diario, sino que para nós servirnos máis ben de inspiración, ver o que eles estaban facendo. Eles estuveron aquí no noso centro social, si que nos deron a coñecer o labor que estaban facendo. Tamén mantuvemos en contacto co entroido de Samede, que nacemos basicamente no mesmo tempo, e casi por circunstancias parecidas, eles por un traballo escolar e nós por archivos fotográficos que nos foron aparecendo.
e que, bueno, evolucionamos de maneira moi distinta, pero empezamos con un mismo traballo e seguimos nese proceso. E temos, pois, unha comunicación fluida. E a día de hoxe, pois, unha persoa pois vai a coñecer un pouco como o vivides, quero dicir, como facedes a día de hoxe, como é un domingo ou un martes en Troido, non? Na vosa aldea. Vale, pois nos ora mismo, hoxe en día casi que non diferenciamos entre o domingo e o martes. De feito, nos salimos o martes. Porque antiguamente sí que o domingo facían isto que sería o de gala, e martes, que bueno, un tema que nos quedou aí porque fomos avanzando, o martes o que existía é unha gran rivalidade entre dous núcleos, sí, de población moi importantes, que son o núcleo de Abelleira de Arriba e o de Bornalle. Pois a tradición, ou según contan os da Abelleira de Arriba, que eles facían un burro como tal, a nosen día trascendeu como que era realmente unha imaxe de un burro, que se quería era un pouco simbolizar, pois, a fertilidade, os atributos do burro, o que implicaba era que os da Abelleira de Arriba, despois de pasear o burro pola súa zona, unha das cousas que nos chamou a atención é que decía que en todas as casas onde había un enfermo ou un impedido, entraban a amosarse. Despois seguían na súa ruta, o que entraba a mostra de escarnio, de que era a burla despois durante todo o ano nas tabernas e nos bares porque quedaran co burro. Claro. Entón, eles contan, pois, que os de Bornalle, fartos de que lle foran queimar o burro ter ese sufriese escarnio ano tras ano, pois que decidiron foi facer eles outro burro e leválo, pois, a Abelleira de Arriba. Entón, así empezou unha rivalidade de quen chegaba antes ao outro lado, quen conseguía arder antes o burro e os outros quedar co burro. Pero a cousa foi ser un pouco de madre porque a fronteira era unha antiga ponte que leva o nome da santidade, que é a Ponte Vella, pero non deixa de ser unha ponte de pedra dunhas dimensións de metro, metro e pouco de ancho, onde, sí, se producían grandes peleas e loitas por non deixar pasar o burro, porque ninguén o quería, pois, na súa parte. Bueno, hoxe en día, esa parte do Entroido eu recordo de pequena que sí se mantiña. Eu sí recordo vir os de Bornalla, vir a de Arriba, queimar o burro e viceversa. Entón, pois, digamos que firmamos un pacto simbólico nesta recuperación de Entroido, e o que facemos é que paseamos todos un burro estes anos de maneira simbólica, o que facemos é queimalo precisamente nesa ponte, que entendemos que é territorio neutral do río e que non, sí, queda para ninguén. E seguides tamén indo, pois, o que comentabas ao comezo, non? Indo polas casas e todo iso, ou eso tamén varía un poquinho? Pois sí, seguimos indo polas casas, nas casas onde nos abren, pois nos ofrecen algo, pois nada, lucímonos, falamos con eles e seguimos paseando. Aquelas casas onde non nos abren, pois normalmente facemos algunha falcatruada. Comentan por aquí que curiosa esta parte. Sí, a verdad que sí. E o burro, quer decir, tedes unha isa, o sea, quer decir, tedes que estar facendo todos os anos, sí, non? O burro, claro, faise cada ano e queima. Claro. Se chamamos de burro, claro. A nosa imaxe colectiva chegou nosa idea de que era un burro, pero falando cos máis vellos do lugar, dinos que lle chamaban burro, pero non tiña por que ser un burro, podía ser calquer cousa. Comentan que houve uns anos nos que se fixo un elefante, outros anos onde se fixo unha parella, outros anos variaba. De feito, no ano pasado, sí, pues, para dar a coñecer a toda a xente que non sabía eso, o que fixemos foi facer tamén unha figura humana. Sí, sí. Ao final ven a ser como falábamos ante con Troido da Xirona, non, que queiman o Entroido aí, ese boneco, sí, cos seus atributos e todo iso, ven a ser o mesmo, pero bueno, representado, claro, nun burro. Sí, algo parecido sería o que sí que hai na Vila de Muros, que sería o enterro do Facundo, que vería, sí, sendo algo similar e que sí que creo que sería, eso sí que entraría dentro do Entroido tradicional, porque antes preguntaba, me comenté hecho de Torea, pero non me recordaba, e ahora falando sí que penso que debemos de emocionar tamén o enterro do Facundo na Vila de Muros. Din por aquí que en Álava, de onde é, que tamén se queiman varias figuras. Sí, a verdade que todo que é o noroeste e tamén esas zonas de Cantabria, País Vasco, Navarra, etc., é moi tradicional todo isto, non? E logo tamén, quero dicir, hai todo ese traballo que facedes, claro, dentro dunha asociación,
nunha aldea con moito esforzo e tal. Quer dicir, vaise coñecendo o que é en toda a vila de Muros ou un poquinho como, quer dicir, como está ese tema? Bueno, pois nós estamos entrando un pouco a pouco e tentamos facernos pois un oco sobre todo na programación cultural do que sería o Concello de Muros. Nos empezamos facendo que entendemos que é unha labor didáctica importante. O ano pasado que fixemos foi acudir sobre todo aos centros onde están adscritos pois os rapaces que participan no noso antroido, de maneira que eles lle enseñaran aos seus compañeiros primeiro, o labor que estamos facendo, despois, en que consiste o noso antroido e en que consisten tamén as nosas vestimentas. O ano pasado fomos a dous centros de educación infantil, a un centro de educación primaria, a un centro de educación secundaria, todos no Concello de Muros, mostrar un pouco o traballo que estamos facendo. E para nós foi moi gratificante, porque algúns das persoas que estaban escoitándonos nas charlas, pois despois animaron a participar no noso antroido. Que ben, que guai, a verdad que... tamén un pouco, non sei se de cara a fora, non? Se tedes idea, pois intentar de traballar tamén pois para poder, co tempo, visibilizalo pois fora, incluso poder ir algúns destes desfiles que se fan de moitísimas figuras en troido, un pouco eso, non? E a vez tamén se tedes pensado, pois, en algún momento, pois, intentar recoller, bueno, que igual xa o tedes, claro, eu pregunto, pero recoller por escrito todo isto nun libro, pois, como fan, están intentando facer, non, algúns entroidos, que tamén é moito traballo, claro. Sí, a verdade é que nós, de momento, non nos plantexamos o de facer un libro, pero sí é certo que estamos pois gardando as conversas que temos cos nosos veciños, gravando algúns a través de audios, outro con vídeos, outro pois simplemente por recollendo a información que nos dan, porque sí que nos parece importante de cara a un futuro ter esa información para o que nos poida surdir ou que podamos facer, pero sí é certo que foi un traballo como de formiguiñas ese contacto. Dende aquí teño que decir que hoxe en día que se leva dende a Asociación Cultural, pero que é moi importante, teño que destacar o traballo do presidente da Asociación de Veciños da Ostreira da Velleira, que foi un pouco pois, o gran impulsor e o que estuvo detrás nosa pois, para darnos ánimos e para que isto salira adiante. Como te dicía, un traballo de formiguiñas, porque bueno, somos unha entidade pequena con moi poucos recursos, montamos desde talleres de confección donde moitas das nosas socias colaboraron e fixeron os traxes. Creo que iso tamén fai que lle tenamos máis cariño á recuperación deste entroido, porque é un traballo que estamos facendo todos nós e que implica o noso traballo e que colaboremos uns con outros para que isto pues, saia adiante. Claro. E ademais, máis ou menos, que en a Velleira, canta xente sodes aproximadamente? Non sei se tes unha cifra. Pois mira, non te podería dicir, porque somos unha localidade costeira onde fluctúa moito a población. Claro. No inverno, a verdade é que moitas casas están cerradas, no verán, pois, duplicamos e triplicamos a poboación. E tamén, pois, estamos casi que nuestra radio das grandes cidades, polo cal, ao chegar a unha idade, pois, os nosos xóvenes desprázanse, por exemplo, para ir á universidade ou para facer os seus estudios. Claro. Polo tanto, xa ao longo do ano, nos fins de semana aumenta a nosa poboación e despois, pois, en fechas concretas, como pode ser o Nadal ou o verán, pois, aumenta de maneira significativa. Din por aquí, oxalá o traxe do entroido da Velleira no Museo do Entroido, pois sí, sería tamén unha boa iniciativa para darlle visibilidade, non sei como funciona iso, pero sí, eu supoño que co tempo aí buscarán tamén, claro, xuntar todos os traxes entroido, non? E comentan tamén, podíase recoller toda a información dos entroidos e guardala na Wikipedia en galego. Eso tamén estaba en facerlle algunha entrada aí na Wikipedia, que tamén outro xeito queda registrado, pero claro, tamén eso require, claro, recoller toda a información, poñala por escrito, claro, pues sería moi, moi interesante. Eu, se me deixas, porque antes olvideime totalmente, quixera dicir que falamos de que o traxe da muller ten de significativo e de especial, algo que nos encontra en outros antroidos, que a maneira de poñer o pano debemos de dicir que no caso dos homes o máis significativo que temos é que na frente
levaban ou ben unha postal ou ben unha foto familiar. E nos no entrudo, na recuperación, pois, o sea, démoslle libertad, pois, cada un leva o que queira, pero si é certo que moitos dos homes que se vestiron con nós, o que fixeron foi poñer as fotos estas antiguas nas que nos basamos a nosa recuperación. E outro elemento que destaca que na maioría dos entroidos son as mulleres as que colgan lazos dos sombreiros, mentras que no nos entroidos son os homes os que lucen os lazos. Que ben, que chulo. E a día de hoxe, un pouco, que sempre comentamos nestas xornadas que estamos vivindo, non, como un boom de entroido, o entroido está de moda, pois cada vez máis entroidos van collendo forza. Eso afectou tamén de algún xeito o vos ou ainda a día de hoxe chega a ser un entroido moi familiar? Non sei se tedes, eso, pois nestes anos, vai algunha xente de fora a visitarvos ou fotógrafos ou... É un entroido moi familiar, de feito, os propios veciños sorpréndense de vernos. Quero dicir, somos salimos, o noso labor foi, como dicía antes, de formiguiñas, empezamos coa elaboración do traxe. Este vai ser o terceiro ano no que salamos, entonces algúns veciños aínda se sorprenden aos vernos, claro. Algúns recoñecen e digo, pero isto cando era mozo, pero no, o ano pasado si é certo que se puseron en contacto con nós dous fotógrafos que nos, bueno, que nos pediron permiso para acompañarnos no percorrido, que lle dixemos que sí, simplemente que, bueno, neste a veces cando ti valoras moito teu, pero non sabes como van ver os de fora. Entonces, claro. Nos viñamos como medo, como dicindo, madre mía, que estes ahora van chegar aquí e van pensar que vamos a facer. Entonces, nos dicíamos, mira, nos vamos a facer como facemos sempre. Despois vos valorades o impacto e se vos gusta ou non, ou como vedes, porque basicamente é un entroido familiar, onde vamos as familias, vamos nenos, van persoas maiores, recorremos a parroquia, visitamos os enfermos, mostrámonos, enseñámonos, naqueles donde, pues, por circunstancias non poden salir moito, pues, levamos as panderetas, as gaitas, montámoslle unha pequena foliada, pues, no patio da casa, pues, para que nos vexan, para en certa maneira pues, facelos partícipes. Pero bueno, entendo que o ato culmen é o que o máis chamativo, pois pues, é cando ardemos o burro. Sí. Bueno, hasta aí poñámoslle punto final. Este ano pois pues, vamos a intentar recrear despois esa foliada, esa festa. E aí despois facedes algunha comida conxunta ou nestas conversas que tiñamos que as persoas maiores lembraban que o antroide era unha das datas máis para eles máis significativas do ano porque celebrábase nas casas comendo caldo. Era algo así como era na época do ano onde o caldo levaba a tallada de verdad. Entonces para eles era como algo moi que esperaban. Entonces non sei o que fai facemos desde fai uns anos e a verdade é que trasladámolo un pouco, pero sí que facemos unha cea a todos os veciños onde comemos o caldo cocido e facemos un baile. Preguntan por aquí que un pouco, bueno, xa responderas antes se tedes algunha canción ou baile tradicional do entroido. Bueno, como tal non temos. Si é certo que bueno, nestas conversas que xa aludín varias veces falando cos maiores e que nos din que facían coplas. Facían coplas e cantaban, pero sobre todo a modo do escarnio de meterse uns con outros, sí. Pues, cantaban, cando ibas a casa de un ou de outro, cantaban. Sí, sí. E outro que comentabas o de Torea, quero dicir, saídes nos mismos días e todo, non? Ou quero dicir, tamén coincidides nos días nos que saen en cada sitio? Torea está levando tamén unha recuperación, pero fai anos que non saen o entroido como tal. A súa recuperación é unha aldea tamén como a nosa pequena, entendo que o seu traxe é moito máis laborioso seguramente que o noso, están facendo unha recuperación en ese aspecto do que sería a vestimenta, e bueno, eles tamén tocan e bailan. Eu, de feito, polo que comentaban antes aquí, bueno, de recoller a información e de ir ao Museo do Entroido,
sí que, quero decir, un pouco por experiencia, cuando, eu que non o coñecía o ano pasado, cando metera por primeira vez en Orgullo Galego, sí que foi un pouco así como unha, tamén, o sea, a reacción da xente foi un pouco como de sorpresa positiva, non? De, porque tampouco o coñecía, non? E porque temos ainda ese marco mental de que casi todo está en Ourense ou en zonas moi concretas de Pontevedra, e sí que xerou moitísimo, quero decir, é como que está por descubrir para moitísimas persoas, non? Sí, pero é que é normal que pasara, porque incluso estaba para descubrir por parte dos nosos veciños, sobre todo dos máis mozos, ou, bueno, nestes días, no que é certo que tamén temos veciños pues, que veñen pues, de outros países, se levaban aquí xa a mollor asentados 20 anos ou así, e dicían, pero que eu nunca vin isto, isto de onde saleu? Claro, entón, pues, claro. Entendo que pode ser unha sorpresa porque desde fora, porque acaba sendo tamén unha sorpresa para os propios. Claro. E tamén eu quería preguntarte, porque aí tamén, pois, moitas veces nestas xornadas anteriores tiñamos debate, non? Como pensas ti que papel deberían de ter, pois, as institucións en todo isto? Porque é certo que, bueno, pois, sempre, no debate sempre xurde, non? Que é importante que se xan as asociacións, se xan os propios veciños que non o leven adiante, pero en algunhas ocasións tamén precisa, non? Por detrás, algún tipo de apoio institucional. Entón, un pouco, como xestionades todo isto? Eu sí que creo que é primordial que o que sería o resurdir do Entroido ten que salir dos propios vecinos, porque senón carecería de sentido, porque por moitas axudas que recibas, se non hai unha base que queira salir e vivir o Entroido, ao final, pois, a mellor acabaría recuperando traxes, pero que se quedarían colgados no armario, porque non ten sentido non recuperalo se non hai unha base que quere vivilo. Pero tamén é certo que se non se conta con unha axuda das institucións, estes entroidos tan pequenos é moi complicado, porque estamos nacendo casi, non da nada, porque sabemos de onde vimos, pero volve a estar en branco e temos que volver a reconstruir o que había. Nese senso, si é certo que non se empezamos con un traballo moi lento, porque non temos recursos como tales e que dependemos moito, pois, en este caso, de subvencións e axudas que nos foron facilitando, pois, as compras de material para despois nos ir facendo os traxes. Sí, no, eso sí que é moi importante, porque ademais, co tempo, non quero decir, se a xente participando activamente, a propia xente do lugar, é como unha especie tamén de xerador, non, de autoestima, un xeito de crear tamén identidade, non é de sentirte representado co teu sitio, non? Sí, eu creo que nese senso, pois as institucións tamén teñen que facer un traballo de un pouco de sosterche, de non digo de levarche da man, pero sí de saber que están aí, que te apoian, que contan contigo e que esta labor tan importante de recuperación, que non é só recuperar Entroido, é poñer en valor a nosa cultura, é poñer poñer en valor as nosas tradicións e que ten que, desde o meu punto de vista, as institucións teñen que ser un gran apoio e potencial, porque ao largo do tempo pues, acabamos caendo en convertir o Entroido nun carnaval, o que nos diferencia claro. Nos é o Entroido. Claro, pois sí, totalmente de acordo. Din por aquí unha sorpresa moi grata saber que hai entidade propia en aldeas pequenas como na Valleira. E tamén un pouco, pois, quen queira informarse, pois, un poquinho máis, tedes, bueno, redes sociais ou un pouco onde poden bucear. Sí, bueno, nós temos redes sociais, tanto en Instagram como en Facebook, que baixo o nome ACR Pontevedra. Bueno, nos aí sí que vamos, por exemplo, cando saímos, pois, sacamos, bueno, pois, deixamos aí, serían fotos un pouco para que se poda ver o traballo que facemos, levamos, o sea, fotografiado desde o principio, desde facíanos tanta ilusión que eran, ao principio eran telas, eran fíos, eran flores. É un traballo moi laborioso, que nos sentimos moi orgullosos e que tentamos amosar tamén para visibilizar que se pode. Claro. Pois nada, animar a xente a seguir vos as redes, que non queira coñecer adiante, e nada, non sei se, pola miña parte nada máis, non sei se nos quedou aí algo por tocar, se pois, me esquecín de algo, eu creo que non. Non son consciente, non simplemente queremos reivindicar o noso Entroido como un Entroido de troula, como un Entroido de diversión, quizá tamén como un Entroido un pouco de maldade, porque, bueno, o noso Entroido máis significativo é polas noites,
donde vamos vestidos non con esas roupas de galas, senón tapados para que non se nos recoñeza. Sí, é certo que dende era, sobre todo, pues, os mozos do lugar donde se dedicaban, pues, a arrancar os cancelos, a subir as jamelas dende o muelle, pues, o millor ata a carretera, e a facer ese tipo de trasnadas que sí que perduraron no tempo e que sí chegaron a nós, como foi tamén o burro, porque para Villeira o Entroido é eso, é burla, é festa, é trasnadas, é un pouco de malicia. Pois sí, esos dos son elementos fundamentais o Entroido. Nada, a verdade que encantadísimo de poder coñecelo, animar a xente, pois eso, que vos siga polas redes sociais, que poida ver primeira man tamén, aínda que supoño que quen vai a ver pode tamén non acabar manchado. Que veña con ganas de participar e de unirse. Claro, que Entroido é participativo, eso sempre é así, e hai que participar. E nada máis, pola miña parte, nada máis, eso, como digo, agradecervos, pois, que pudéramos contar con vos os aquí. Tamén pa xente que está chegando agora, dicir que, bueno, mañá a primeira hora xa quedará subida a conversa no noso YouTube e no noso e-book, e nada, darche as grazas para benizarvos tamén a toda a xente da aldea e da asociación por este traballo, e que nada, bueno, tedes aquí tamén, é un orgullo galego, unha casa, pois, para poder dar a coñecer todo isto, non? Bueno, pois eu, para despedirme, tamén quero, en primeiro lugar, darche as gracias por contar con nós. O ano pasado, como xa no veastes, facendo ese post, pois un pouco sacándonos a luz e facendo que todos nós nos sentíramos pois orgullosos de que se nos recoñecera o traballo que estamos a facer. Animar a todo mundo que queira vir, pero sobre todo os meus veciños e veciñas, que se animen, que participen con nós, que temos un cartel de Entroido este ano moi ambicioso, con actividades para pequenos, con ceas, con Entroido, ca queima do burro. Tamén quero agradecer, neste caso, o Concello de Muros, que está apostando por nós, pola recuperación de Entroido tradicional, e que si é certo que é un marco onde non nos sentimos especialmente cómodos que a participar nos desfiles de carnaval, pero sí é que é certo que nos axudan a visualizarnos. E queremos, pois, agradecer que este xa é o terceiro ano que contan con nós para abrir o seu carnaval a modo de significarnos e de amosar de que tanto o Entroido da Velleira como o Entroido de Torea, pois, estamos aquí, fomos pasado, somos presente e queremos ser tamén futuro. Aí na vosa zona, como lle chamades? Entroido, Antroido, como lle chama xente maior? Un pouco de todo. Tiramos máis por Antroido que por Entroido, pero un pouco de todo. Sí. E que aparte, si xa teño visto mapas estes, non? Que moitas veces aí está casi na liña entre o uso de ambos. O que comentaba pola miña parte, nada máis, hartas grazas, eu vou despedir isto. Nada, novamente, pois, parabenizarvos nada, seguimos en contacto, entón. Vale, pois moitas grazas. Graciñas. Chao. Chao.